O Concello de Ribeira someterá a aprobación inicial o proxecto de urbanización do futuro polígono a próxima semana. O documento elaborado pola empresa Monsa Urbanismo SL xa foi presentado aos diferentes grupos da corporación e a Asociación de Empresarios. De seguir os prazos de tramitación previstos, o proxecto podería estar aprobado de xeito definitivo no mes de marzo. Que foi presentada a Asociación de Empresarios aos grupos políticos e a partir de aí, pois, lógicamente, o que ven é a aprobación inicial que se facerá pois a semana que ven previsiblemente, unha exposición pública de un mes, co cual esperamos que a principios do mes de marzo pudera estar aprobado definitivamente, o cual xa directamente podería levar á licitación de esas obras unha vez que encaucemos o que é o trámite presupuestario. O polígono vai sair a 12.300.000 euros, co cual estamos falando que non era repercusión do chan do entorno dos 70 euros metro cuadrado, e a partir de aí pois, o Concello terá que ver de que forma esa obra, que pode durar entre 16 meses e 22 meses, se vai financiando, non? A estimación inicial para o inicio das obras sería o último trimestre do ano, polo que o novo parque empresarial podería entrar en servizo na primavera de 2025. Se no mes de marzo podemos ter o que é esa aprobación definitiva, si o que é todo o proceso de licitación pudera comenzarse pois no mes de, por poñer un exemplo, en abril, este tipo de obras de tanta magnitud pois pode levar un tempo de 5 ou 6 meses o que é a súa licitación, co cual estaríamos falando no último trimestre para o comenzo desa obra. Se contamos que esa obra pudera levar os 16 meses, estaría na primavera do 25. Non? Esa sería unha previsión pois que, en todo caso, é a desexable. A obra suporá a creación de preto de 300.000 metros cadrados de superficie industrial, 170.000 en parcelas útiles, na zona da Fontenla e Pedras Vermellas.